Ola, son Xiana Teixeiro, a directora de Todas as mulleres que coñezo. Moitas grazas por ternos dado un espazo no voso Galician Film Forum e disculpade que non poidamos estar personalmente convosco esta noite. Fainos especial ilusión que vaiades ver e discutir, espero, sobre a nosa película esta noite. Unha película que eu sempre penso está moi cercana á vida, na súa orixe, e espero que se traslade e vos chegue como algo tamén moi cercano a vos, sexa dende a identificación ou dende a novidade, que poidades levar a un lugar dende onde revisar as vosas experiencias e dende onde entablar tamén conversas e discusións. Eso espero. Bueno, para gravar esta película quixemos ter especial coidado con non estragar o obxecto que queríamos retratar no proceso de facelo cinema. Unha das decisións máis interesantes que tomei tivo que ver con formar unha equipa de traballo totalmente feminina e feminista, cosa que funcionou moi ben para aumentar esa sensación de confianza entre as participantes da película, máis aló dos momentos de corte e dos momentos de acción durante toda a produción. Quería tamén comentar que para mí facer esta película ten que ver con pensar o cinema como algo no que todavía podemos inventar moito. Fundamentalmente podemos facer o que nos dé a gana, coido que sempre que teñamos algo que dicir, e para min o principal sempre é como privilexiar e atopar a maneira en que eso que queremos dicir e a maneira na que o queramos contar fundamentalmente sexan a mesma cousa, non? Ese é o cinema que ten sentido e que hoxe, por exemplo, vos que estades nun fórum, pois teredes a oportunidade, oxalá, de discutir sobre isto tamén, recuperando esa dimensión colectiva do visionado. Entón, bueno, pois nada, deixo-vos coa película, espero que vos resulte interesante, que vos aporte cousas e moitas grazas. Boas noites.